máis por aí que dou preferencia a más. Dale. Sí, por favor. Sí. Simplemente unha costilla sobre o tema do uso que hacía máis na infografía, da súa heterodoxia. E que queda moi patente esa heterodoxia é precisamente os escritos sobre España. Apela a fontes que digamos, holísticamente variables. Como aparece a Bibleira das obras que utilizou para os seus artigos, para servicio para un periódico americano, e aparecen autores do abate de paz, o abate de paz, todos os autores do Senado. O que xa non é tan claro é que fora tan, digamos, tan estricto na limitación precisamente de que as súas simpatías ou antipatías por fobias ou por filias non foran tan evidentes en algúns dos seus escritos. En algúns deses escritos que fixo precisamente por España, el libro, e modestamente que recomendo porque é maravilloso, chega de artigos que publicou cousas tan distintas como era de Marrocos, o reinado de Isabel II, e cosas deste tipo, é históricamente é moi recomendable. Pero apreciase precisamente, se fai un estudo moi concentrado, precisamente un pouco as líneas por os que que digamos que esa frialdade expositiva en algúns casos é cuestión. A reflexión que fago, non sei se o señor Maico coincide un conjunto con isto. Vamos a ver, que eu coincido basicamente, pero no sentido de que Maras non é máis que ler os seus escritos para ver que desa frialdade expositiva non aparece por ningún como non sexa na obra do Capital, e ainda así está cheo o Capital de frases e de párrafos enteiros e de notas a pé de páxina que nada teñen que ver de frialdade, sino que teñen que ver con un compromiso, diríamos, hoxe en día ese tipo de estilo no mundo académico pues estaría mal visto, pero él non escribía para a academia, sino que era un investigador, un estudioso ao servicio dunha causa. Hai que recuperar esa, e era beligerante, e era nada de frío, non se nota o tono, mesmo a veces moi despectivo con algúns, moi injusto con outros pensadores, por lo tanto, pois, é unha característica dele, non? Esa paixón que moveu toda a súa vida, pero o que fixo. Entón, en algúns textos, como é o Capital, pero mesmo no Capital, hai páxinas que non se entenden. Suspende unha cousa exquisita, académica e delicada sobre a transformación de mercancía, diñeiro e mercancía, e aparece unha observación sobre os economistas e unha diatriba contra que non entenderan nada os fisiócratas nun tono que tal. Pois é así, genio e figura. Bueno, non sei se hai alguma pregunta máis, se non eu quería facer unha última, porque ainda que na conferencia anterior que deches, cando acabou, só me quedaron ganas de aplaudir e non quería preguntar nada, pois que facía moito tempo que non me pasaba. Hoxe sí que xa de segunda, despois de moito pensar e de moito escutar, hai algo que me gustaría preguntarche e ten que ver con algo que xa saliu en parte, non? Bueno, unha que eu creo que é algo que queda claro que hai lecturas diferentes, un pouco en relación tamén con aquela pregunta de antes, non? Hai lecturas diferentes en función das condicións históricas que o propio Marx vive e vai analizando, e digo tamén pola comparación con Lenin ou con Trotsky e as interpretacións que les fan, non? Outra cousa que nos desde hoxe, o primeiro que temos que analizar tamén é aquel contexto. Pero neste sentido, precisamente, o que quero preguntar era, e fixeche alguma mención, a influencia da experiencia norteamericana en Marx, que eu, a verdade é que, seguramente por ignorancia, porque a mí non tengo que non me chego estes temas, pero teño visto pouco respecto disso. É dicir, en que medida sigue a Francia, sigue a Alemania, sigue a España, sigue a Inglaterra, sigue a Irlanda, sigue o que está pasando en Rusia, sigue o que pasa co campesiñado, pero, efectivamente, mencionabas agora a Lincoln, e a mí me ven a cabeza o federalismo, dos federalistas franceses tamén, a idea que tiñan tamén os españois, ¿no? De que a única democracia era a norteamericana, bueno, nun determinado momento eso se formulaba desta forma e, por lo tanto, todo é federal. E en que medida
ti que además coñeces ben precisamente toda esa outra pola norteamericana da construcción da ideoloxía democrática. Que me podes contar sobre esta relación entre Marx e máis a la daría dos iroqueses, que eso sabémoslo todos, non? Sí, claro, non me refiro a eso. sí, pouca cousa, quero decir que o único que me consta pola correspondencia e a admiración que tiña pola obra de Lincoln, vinculada precisamente a loita contra a esclavitude como un elemento fundamental, e logo esa concepción americana non tanto federal do federalismo americano, senón da democracia. A idea da activación, que noto eu que máis simpatizaba a idea de que a democracia, e neso conecta con Jefferson, con Madison, non é somente unha cuestión de deseño institucional, de ter unha república, no caso de norteamericano, a república composta, que chamaban eles, perfectamente requintada, entre contrapesos, pesos, sino que o importante é que hai un seguro fundamental que a activación, que chamaban eles o de people themselves, o povo mesmo. É dicir, todo falla se non temos unha opinión pública activa, un povo activado. De que descansa isto? Por exemplo, que, isto non di máis, pero descubre esa idea de que a democracia non é algo de deseño institucional, parlamentario, etc. No cal ele sempre foi bastante desconfiado. No programa de Gotha, aquí no programa de Gotha, fala así, falando de cretinismo parlamentario. E ele prefire unha democracia máis participativa, con posibilidade de revocación, onde se ve eso nos asuntos da comuna, desconfía moito desa delegación representativa, porque claro, estudia Francia e ve o efecto daquele sistema representativo con su caso censitario as máis das veces, pero hai unha idea con a que sintoniza, e é que todo este edificio funciona se temos debaixo un pobo activo, informado, unha opinión pública, diría Madison, un público atento. Dice, sin eso estamos perdidos. De feito, os federalistas entenden que os mecanismos, unha construcción de constitucións, estado de estado, limitacións dos poderes da Unión, poderes potentes dos Estados membros, que é o que defende Madison, son tese da soberanía compartida, que é a tese de Madison. E todo iso non funciona se non hai un público atento, se o povo mesmo non está disposto a participar, controlar. De feito, cando ele escribe, di todo isto, os deseños institucionais son, chama así, precauciones auxiliares. Son precaucións auxiliares. Cal é o elemento fundamental? The people themselves, o povo mesmo. Sen un povo xa podemos ter o mellor deseño republicano, federal, que non funciona. Esa é a idea desa democracia, por eso Marx retoma no Instituto da Comuna esa idea do goberno do povo e para o povo, porque a idea mesma é esa idea de participación, de implicación, que é unha idea moi republicana, non somente unha idea netamente crítica con liberalismo de democracia delegativa, aí están os nosos representantes, eliximos e nos imos a casa e logo miramos cada 4 anos a ver se volvemos a votar ou non, se acaso votamos. A idea dese povo activado, da democracia participativa, é implicado. Ese é un elemento fundamental que máis valora o goberno do povo e que o descubre justamente como experiencia na Comuna de París. Bueno, pois moitas grazas. Eu quería darlle, reiterar as grazas ao profesor Maiz por estarnos aquí e dedicarnos todo este tempo e despedirlo con outro aplauso.